Damos un saúdo en nome de todos a Xesús Ferro Couselo e un agradecemento a todos aqueles que estiveron traballando para facer posible esta xuntanza anual. Como cada ano, esta será unha boa ocasión para divertirnos xuntos, facer deporte e rendir homenaxe aos que loitaron por coidar a nosa lingua. Nesta ocasión, xa que homenaxeado é o mesmísimo Carlos Casares, queremos recitar un dos seus poemas. Esperamos que vos guste. Gracias. Titúlase Amemos. O tempo que turra de nós e que nos leva, inda que o ceo está azul e non hai nubes e non chove, sempre acedo, para o froito que agardamos e non chega. Amemos. A rosa porque agrede, e o tempo porque fuxe e non se para. Inda que a beira das olas das esquinas moran as verdades con provento, e a noite seña un recendo podecido das flores que chantamos para salvarnos. Amemos as bocas que mandan a ubicalas, aos pianos que medran e non tocan, e as tardes hermosas que se acaban. Inda que a esperanza turre cara abaixo, a vencellarnos sempre contra penuncas de campos en aire e corazóns parados.